unha palabra en galego. Can. Vale. Que significa can? Es un animal doméstico que se puede cuidar. ¿Galego fora do colexio? Non, es do galego. Que é unha idea moi bonita. Poderías ter unha conversación en galego? Sí, mellor. Constructor. Para ti o galego É unha lengua moi importante. Título dun libro en galego. A galiña Un escritor ou escritora en galego. María Victoria Moreno. a desaparición do galego? Pois pareceme mal que a xente non fale galego, porque o galego debería ser a nosa primeira lingua e a xente pois ten un pouquiño olvidada, porque parece que se falas galego pois que estás en un segundo nivel. Entón pois deberíamos falar todos galego.